Hanme permitir que me acompañe dun papel para contarlles por que comecei a escribir, pero a razón é que o meu maxín lévase mellor coa miña man escribidora que coa miña boca faladora. Por que comecei a escribir? Comecei a escribir para publicar meu incómodo para min mesmo, para deixar de amorear ideas e denuncias no meu caletre. Comecei a escribir para comezar a vivir, até o punto de non concibir a vida sen a escritura. Dende moi neno compaxinei un desastroso periplo académico con aptitudes evidentes para o debuxo, a música e a lectura. A lectura dos libros que eu quería, pois sempre tiven unha especial alerxia ás imposicións. O debuxo entretívome nalgúnas tardes de inverno da nenez, mentres miña nai pensaba, coitada, que estaba a estudar. O debuxo levoume a unha tira traxicómica nun xornal ourensán e aos persoaxes animados do proxecto Titania do Centro de Transfusión de Galicia, uns proxectos que lle revelan a unha cidade de banda deseñada como Ourense que este debuxador non puliu abondo a súa técnica, que agora é algo tarde e que é preferible que se dedique enteiramente á literatura, deixando de ser un intruso na ilustración. Son un debuxante frustrado. Coa música de orella chegaron os temas musicais, a adolescencia, as letras de pseudopoesía inmadura, imperfecta e algo surreal, con bases primeiro de rap e logo de rock, que cos meus amigos me levou por varios grupos de escasa fortuna e disciplina, até que o grupo Cretine, igualmente indisciplinado, me permitiu pasar polas experiencias da grabación de 3 maquetas no taller de música ourensán e algún que outro concerto. As letras, de poesía mal peiteada, leváronme moi devagar á literatura, que hoxe o é todo para min. Levoume a purgar todo o incomodo que a sociedade e as institucións nos marcan a lume nas conciencias, fixándome sempre no dado, na aquiescencia parva ao establecido e rexeitando o dogma funme educando literariamente, unha educación que sei de lei que durará toda a miña vida. O escritor nunca se consagra. Os últimos anos de vida dunha persoa fundamental no meu ser foron o fulcro da miña incursión inocente, descarada, independente e definitiva na narrativa. Tiña 23 anos, algunhas materias literarias que cursei e os exercicios de traducción dos clásicos dunha oposición que gañei axudaron bastante. Estábase a forxar en min unha necesidade insospeitada, unha necesidade que consagra a miña vida á escrita.